Dolores, que tal? Ben, e ti? Moi ben. Mira, Pasa, imos che dar un tour polo Navalón. que guai. E iso que tedes aí? Que? Mira, como nós foi hai pouco o 8M, o Día da Muller Traballadora, pois fixemos este mapa en honor ás mulleres traballadoras. Buah, que chulo está. De ali aí ao frente vas a ir a regaifar. Mima, pero eso gigante. Estamos locos. Pois eche así, no Navalón traballamos moito. Mima. Bueno, pois o que o normal de sempre. Mira, cambiaron aí os de carpintería, porque nós temos aquí un FP de costura, de carpintería, do que sexa. E cambiaron todos eles o chan. Pois está guapo. Entonces, renovaron todo eso. Está moi chulo. Imos para outro sitio. Vamos. Ai, pois gustoume moito. A onde me levas? Pois mira, agora vou-te levar ao taller de peiteado, para que vexas o que fan as miñas compañeiras de peiteado, que non só peitean, sino fancha as uñas, Mira. un pouquiño de todo, vale? Vale. Aquí tamén están usando a clase de naturales como clase para peiteado. Vale. Como a súa clase é moi pequeniña, pois están utilizando a clase como referencia. Está moi Vale, guai. mira, e aquí xustamente está o taller de peiteado, que aquí están con outras persoas. Hola, chicos. Que guai. Despois xa me vai ir a facer as uñas. Sí, podes vir cando che toque. Bueno, pois vamos a outro taller. Vouche enseñar o meu taller. Vale. Espera. Mónica, e agora para onde me levas? Pois mira, vou-te levar para o taller de cerámica, para que vexas o que fan e de que se trata. Vamos. Vale? Estamos, no? Hola. Hola. Pois mira, aquí é o taller de cerámica. Aquí fan pezas de calquera cousa, pois poden facer frutas, poden facer tazas, jarróns, o que sexa. Vale. Ai, pois está moi guai, Pois se Estas ves. cousas de aquí, que son? Pois mira, estos son justamente as plaquetas que hai justamente nas casas, no tal. Pois tamén as fan aquí. Fan hasta cousas así, hasta boteiros. Mima. Boteiros e tal. Fanche collares, fanche pendientes. E vexo que teñen aí todas as ferramentas. Sí. E tedes A un ver, diploma. Susana, que lle vades a facer aos rapaces aquí? Están facendo unhas máscaras de carnaval do Entroido. Entonces escollimos, porque iban a vir a semana seguinte a carnavales. Sí. Pero retrasáchedes e ala, tocou facer os peliqueiros. Ai, o tempo é o tempo. É o que hai. Pero imos facela, que van a aprender a Sí. facer un... Ahora están averiguando a que temperatura se cocen. Ai, pois, 180 grados. Porque van a ser moi alta. pouquiño. No, eso es mucho ya. É que non sei, puxen yo como os bizcochos. Os bizcochos en casa van na Mais ou pouquiña menos. temperatura. Venga, sí. Pois é 180 grados. 380. Un poquito más. 400. bueno, pois agora vamos deixar e vamos a ir para outro taller. Chao. Tamén me contastes que había un taller de cocina aquí, non? Sí, eso enseño máis ao final, vale? Agora vamos a ir para o taller de restauración, que como vedes, hai un. Hola, chicos. Hola, A ver, pois, aquí que estades facendo, Rodri? aquí pues estamos haciendo pizza de atún, magdalenas y tostadas con cebolla. Y por ahí soy youtuber y tengo un canal de YouTube. Hago manualidades, recetas, viajes, conciertos, relacionando a trailers y series y películas.
Y podéis suscribiros y darle like y podéis compartirlo en mi canal para así estaréis apoyando mi canal de YouTube. Suscribiros y darle like. E de todos a seguilo. Pois xa ves, aquí hasta fan hasta galletas, Ai, Fan cousas. Mira, pois teño unhas ganas ahora dunha pizza. Ai, pois aquí as pizzas están moi boas, As miñas favoritas son as de atún. Mira, pois agora vouche enseñar o taller de carpintería para que vexas como fan. E aí que fan? Hola, chicos! Pois, ves, ahora mismo están ocupados e están facendo o seu taller, vale? Vale, vale. Aquí poden facer o que che dixen, as pezas do chan, o que sexa. E aí Vale. madeira, todo. Ai, que chula, non? Pero aquí hai moito barullo. Si, é que entra a maquinaria, eso. E por que usan os cascos? Porque como hai moito ruido, molesta un pouco nos oídos, sabes? Pois xa ves, aquí están facendo torneado. Bueno, siguiente vou te enseñar o meu taller, vale? Cale? O de costura. Ai, pois isto está guai. E que facedes ali? Pois alá facemos arreglos, facemos roupa para nós mesmos. Isto ali. Sí. Bueno, pois agora, como che dixen, nós vamos a vir ao taller de costura. Pois xa me podes ir tomando as medidas que me faces unha camiseta. Encantadas, Hola. Pois, como che dixen, aquí podemos facer hasta macramé, podemos facer manteles, facemos mandilones, facemos pulseiras, Gorros e todo eso. facemos de todo, un pouco. E pois sempre aprendemos aquí e pasámonos ben. E que os enseña? Pois A mira, que os enseña? aquí a profe de costura, Inés, Hola, ¿qué tal? Hola. vaiche dicir o que facemos normalmente no taller, vale? Pois normalmente fan a recepción dos traballos de compañeiros de outros talleres ou de profesores ou alumnado do centro que queren teñen os pantalóns moi largos e queren Cortalos. que se os cosamos ou a cremalleira rompeu e temos que cambiala, entonces fan a recepción dos traballos e despois realizan os traballos. Que guai, non? É moi Pois é, divertido. Vamos Bueno, indo. pois vamos te enseñar agora o taller de cultivos, vale? Vale. Agora vamos pasar polo patio abaixo. E que xogos facedes aquí? Pois mira, nós aquí temos o futbolín, temos o pabellón para xogar ao fútbol ou a calquera cousa das que nos queiramos. A seguinte cousa que te vou enseñar, o taller de cultivos. E vexo que tes aí un rocódromo super guai de colores. Sí, fixéronos os do carpintería, sabides? En serio? Sí, Como? pois aí tomaron medidas, aí fixeron como mandou o profesor. Mima, pero non sei nin freír unhas patatas. Ai, pois aquí aprendemos de todo, filliña. Mal. Ahora estamos aquí no taller de cultivos. Hola. Que como ves, aquí plantan semillas de calquera cousa. E ahora Pablo vai nos explicar o que están facendo no taller hoxe. Que estás facendo no taller hoxe, Pablo? Malacrifa aí fora. Moi ben. Pois este é o taller de cultivos. Aí andan argallando cousas. E a continuación, pois enseñarei que o taller de lavandería, vale? Pois veña, vamos.
o taller de lavandería. Vamos. Vale. Sí. Pasamos por aquí polo vestuario de cultivos. Que ben cheira aquí, non? Sí, sempre ole moi ben por estes pasillos. Ao estar aquí lavandería... Hola. Hola. Pois pasamos un poquinho máis para diante. Ai, Mónica, dalle. E aquí, como ves, aquí están enseñando como facer flores de papel. Flores. Aquí tamén, cando hai unha mancha que ves que metes na lavadora e non desaparece, aquí buscan a solución para que esa mancha vaya desaparecendo, para que non che molestando na roupa. E, pois, isto é o que fan no taller de lavandería. Está bastante guai. Como ides, Rodri? Bien, Moi ben. trabajando bien, ningún problema. Tuve una queja solo una vez. E vexo que tedes unha cama aí, para que... Aquí aprenden tamén a facer a cama, a como teñen que empezar a facela, a planchala, Y poner las tallas. exacto, hasta as tallas de roupa. Sí, Mira, un poco difícil, pero hay que coger tranquilo. Pues. sempre. Bueno, chao, Rodri. Chao. Pero, pois, isto antes era unha escola de mudos. Agora vouche enseñar os grupos de arriba, que son os que sacan a eso. Como eu. Home, pois, eso. E que facían aquí na escola de mudos? Pois na escola de mudos o que podían, porque leían en braille e facían o mesmo que fan na 11, sabes? Sí, sí, sí. Pois mira, aquí é o grupo G5, aquí estuve moito tempo, e pois eso, aquí teñen as clases así distribuídas, fan convocatorias, fan de todo. Estudian lingua, sociales e naturales, o mismo de sempre, nos colegios normales. E tedes un espello, mira como... Sí. E pois, aquí están as cousas como che están. Hasta hai 6 clases para iso. En serio? Sí, 6 clases. Unhas especializadas en diferentes cousas. Ahora para onde vamos a ir? Mira, esta é outra clase na que enseñan as mesmas cousas. Naquela tamén enseñan as mesmas cousas e en esta tamén. Pero esta é máis especializada. Porque hai rapaces que non dan falado ben, non dan, pois, feito as mesmas cousas que os outros rapaces. Entonces, pois, esta é outra clase aparte. E, pois, aí enseñanlle moito máis explicado Que os outros. cos outros. E vexo que entra moita luz, hai moitas ventanas. Sí, porque ao dar ao patio de fora, o sol xa lle dá de frente. Xa non lle fai falta encender as luces. Está bastante ben. E así ahorrades luz. Sí, que está moi cara. Pois, falando de forrar, vouche enseñar a clase de PT, que é un supermercado express. Xa non hai que ir ao supermercado, xa o hai aquí. Aquí podes mercar colacao, tomate, o que sexa. Hasta temos a caixa registradora, velo? A min está entrando ganas dun bourbon, non sei. Ai, a mí tamén, Xa che vai sendo hora de comer. Pero tamén, os cartos sonche moi valiosos, Ca vaquiña polo que vale. Pois aquí é onde vou regueifar. Claro, home. Falando de regueifas, ti sabes o que é unha regueifa? Pois non che teño nin idea. Pois mira, son coplas de 4 versos que riman os pares. Queres que che poña un exemplo? Claro. Mira. Eu estou emocionada, dijocho de corazón, por estar aquí contigo no centro do Navalón. Eso tamén non sei facer eu, A ver, Encantounos a visita do centro de Milladoiro
como tamén nos encanta este noso faladoiro.